E isto é noso que o tiñamos ali, fomos traendo pouco a pouco con amigos que nos axudaron. Las pertenencias de toda unha vida esparcidas por un garaje. Carlos e súa familia foron desahuciados el viernes, ahora poden respirar aliviados. Un amigo de la familia les ha dejado esta casa. Unha lotería, dentro do mal. Unha tranquilidade que agradecen despois de lo duro que foi o desahucio. Eh, Os primeiros días son moi malos, e agora, pero bueno, vai empezar a asumilo e pouco a pouco. A de todos, me parece que o que máis malo está levando é a mollar. Que pasa que ela vai a traballar, entonces no tempo ese, distorsiona. María é a única que trabaja. En esta casa entran ahora mil euros al mes. Con ellos viven cuatro personas. Pois... Pues... Tirando poco a poco. Sempre hai que enche botón a mán. Pero Carlos non se rinde, e menos agora que podría empezar a trabajar. Agora mesmo, agora estou contento porque me ofreceron aí un traballo posiblemente para empezar a primeiros de mes. Entonces, está un contento, sabes? Non é o mesmo que que estar sin nada. Mientras as bolsas se amontonan en las habitaciones, la familia se intenta adaptar a su nova vida. Ainda no temos que buscar durante algunhas horas así os sitios onde están as cousas, un pouco perdidos. Lejos de venirse abajo, seguirán luchando por recuperar su casa. Aseguran que fueron estafados. Ahora quieren demostrarlo en los tribunales.